Bueno, pois non me fadedes. 771 é un número moi bonito. É verdade que sí. Hola. ¿Qué tal? Hey, Moi que ben. pasa? E ti, que tal? Se estaba esperando, ya me tocaba. Ui, onde estamos chamando? Pues mira, yo he venido de Lugo a Torrejón de Ardoz. Estoy en Torrejón de Ardoz. Madre mía, espera esta conexión Lugo-Madrid, madre mía. Espera un momento, espera un Ai, momento. meu Deus. Y explícanos un poco, ¿cómo te llamas? Perdoa. Pues mira, me llamo Juan Antonio Sí, y bueno, soy de Madrid, pero vivo en Lugo, en Castro Riberas de Lea. en Castro Riberas de Lea, pero isto é unha maravilla. Entón, xo acho tesouro aquí vendo a TVG e ahora estás en Madrid e chamamos-te a Madrid. Claro, claro, sí, yo estaba esperando hoy, fíjate, estaba atento porque sabía que me ibais a llamar. Me hacía falta Porque el dinero. ti notabas, ti xa estabas xa Notaba. cheirando que aquí isto chegaba, que en algún momento, despois de tanto xogar, na hora galega, ti íamos chamar. Porque na hora galega sempre chamamos. Te estaba mirando, te miraba a ti más que a él y digo, hoy me Bueno, toca. Como que sea, Pois Pues oye, se me non che vou dar os 250 euros. Veña, que chos damos, veña, que Bueno, chos damos. te miraba Home, un poquito también. claro, a mí mirame un pouco tamén. Veña, pois Pues van nada. aí Veña para pa Lugo Madrid. e para Torrejón de Ardoz. 250 euros. Moitas grazas. Non colgues, que che Muchas damos... gracias a vosotros. Collemos os datos e damos os 250 euros. Grazas por estar, vale? Xa marchou, claro, está en Madrid, está moi longe. Ai, perdeuse a conexión. Perdeuse. A onde imos? Hoxe me perdí. Mira, a lotería, Ai, home, a que a lotería. lotería que ven o luns. A ver se nos A ver. toca algún pisquiño, un algo, Con meu 250 euros é verdad que é algo mercas, pero claro, se che toca o gordo, cuidado. Pero amiguiñas, amiguiños, como cambiou o conto, Mirad, imos facer unha comparativa. A ver. Se che tocaba o gordo en 1957, dirás ti, Rocío, é tanto? Non é tanto, 1957 tocaban 3 millóns de pesetas, e Sí. mira, con eso podías mercar 10 vivendas e ata 10 coches, Eran Unha outros vivenda andaba por tempos. 250.000 pesetas, ni máis ni menos. E un SEAT 600, 45.000 pesetas. Ai, mira ti. Dábache para eso, Ano 2025, o galla nos toque, que a mí non me parece pouca cousa. Pero mira, de 400.000, pasa a Facenda, quedan en 328.000. Isto se che dá hoxe en día, pon piso dá. Pero tampouco en todas as zonas, non te podes vir moi arriba. Pon piso dá, son case 53 millóns de pesetas. E ahora só dá pon piso. Vouche dicir unha cousa, os 328 en algunhas zonas de Galicia só che dá para mercar o terreno e despois plantéate ti facer a casa en riba. Ai. Non dá para tanto, pero é verdade que se nos toca así o gordo, Non lle facemos ascos. Non lle facemos asco ningún. E tamén parámonos a ver en que os gastamos, porque iso é outra decisión importante que hai que tomar. Por iso, fomos a pedirvos consello, a ver en que podemos gastar se nos toca o gordo luns. Pois algún de vos decides deixar de traballar e poñerse a vivir. Non creo eu que dé pa moitos anos ese plan, Outros optades por viaxar, por exemplo, a volta ao mundo, pero dende logo todos pensades que o primeiro vai ser tapar buratos. Carmen, usted xa andaba botando un ollo por aí por si lle toca a lotería de Navidad, non? Que? Bueno, non teño moita fe que me toque, xa comprei un 10º e nada máis. Que faría se lle tocan a lotería de Navidad? Aquí vou facer vivir. Primeiro teño que estudiar, sacar o ano e despois xa aforralos para verano e pasar o verán viajando, verdad? Como di todo o mundo, tapar buratos